O champaña voou onte no Concello do Grove para celebrar o medio millón que o sorteo de Nadal levou á península do Salnés. A vila foi a máis agraciada da comarca cunha serie do terceiro premio vendida na administración número 1. Joder, para min, vamos, é unha alegría tremenda, é inexplicable, é verdad que dar un premio, estar loitando todo o ano para isto, e a recompensa, pois, oye, é esta a recompensa de ver os veciños contentos, tervos a vos aquí, brindar con champán, con viño que teñas a man, e disfrutar do momento e agora pois poñerse ao carro a traballar para poder dar un outro premio do neno, claro. O número agraciado foi o 750. A administración vendeu 10 décimos desta cifra cun premio de 50.000 euros cada un boleto que moitos descartaron por feo. O tema do número 150 é un número raro, feo, que di a xente que agora cando tocou non é raro, agora é precioso, vamos, agora é mellor que un número variado, moito mellor, vamos, sí. E Nadal é complicado porque calquer número ten as súas mesmas posibilidades, calquer número. Feo para uns e bonito para outros, como é o caso de Lucía Fuentes, unha das agraciadas. Pues lo compré ayer a la tarde, a las 5 de la tarde. O sea, a última hora... Siempre compro a última hora un décimo. ¿Venías directo con este número? No, venía por otro que también tenía unos cuantos ceros, pero no le quedaba. Entonces vi ese y dije yo, este es mío. O igual que fixo Lucía, o décimo vendeuse na última semana, o que aumenta as posibilidades de que o número se vendese á xente da contorna. Sí, no, a nivel de semana atrás, todo de aquí, ao mellor alrededores, vale, da parte de aquí de Sanxenxo, Porzonovo, algún de aquí da zona cerca, non, pero non, reparte a venta dos últimos días é a nivel de aquí do pobo todo, sí, todo a nivel do pobo. Os agraciados xa fan plans para gastar os cartos. Pues lo que le decía a los compañeros de pagar un préstamo que tengo, un préstamo pequeñito, y el resto a disfrutarlo. Unas vacaciones y a tapar agujeros. Ademais dos 500.000 euros do Grove, a comarca do Salnés tamén estivo premiada con 3 quintos premios, deixando 18.000 euros entre Vilagarcía e Sanxenxo. Na capital arousa, as administracións número 1 e 4 selaron un décimo dos 74.770 e en Sanxenxo foi a cafetería Gran Suki a que selou o número 81.610. Cada boleto estivo premiado con 6.000 euros.